Bo día, estamos aquí representando aos veciños de Matamá, somos da Asociación Veciñal de Matamá, máis os compañeiros de Ecoloxistas en Acción, vimos a presentar 328 alegacións veciñais polo tema da ampliación a mal chamada ampliación do polígono de Balaídos, que en realidad está en Matamá. Nos o que vemos de recoller pois o malestar dos veciños máis próximos, sobre todo, porque non tuvemos tempo para moito máis, porque o prazo é bastante curto, o que nos dan para presentar estas alegacións. O que recollimos aquí pois é ese malestar da xente que quere, que viven ao lado do muro de Citroën e que queren, pois digamos, convivir con Citroën con zona franca en paz, o sea, nunhas condicións mínimas, nos que poidan estar, pois, cunhas garantías de saúde, pois non sufrindo o que están sufrindo actualmente, que é unha situación pois de contaminación bastante preocupante, con cheiros, con ruidos, con partículas de pintura. Entón, creo que a zona franca debería de plantexarse adoptar as nosas suxerencias e por fin deixar o que é o polígono de Balaídos nunhas condicións pois polo menos que os veciños podan vivir tranquilamente. Actualmente uns dos maiores problemas son as contaminacións atmosféricas que se están a sufrir por parte de este polígono industrial. O máis preocupante son tanto as partículas de 10 como as de 2,5, as de 10 teñen un impacto na saúde bastante directo, mentres que as máis pequenas, as de 2,5 micras, poden incluso afectar a un nivel moito máis profundo, posto que poden incluso chegar a ir directamente á sangre a través dos pulmóns. Tamén afecta a saúde directamente o ozono troposférico, empeorando casos de asma, empeorando afeccións respiratorias, empeorando os grupos de riesgo como son a xente enferma, a xente maior, os nenos. Tamén as afeccións de alerxia, afeccións cardiovasculares e incluso poden afectar directamente o cancro. Polo tanto, nós o que pedimos é que os veciños poidan ter unhas condicións dignas de vida e que non afecten a súa saúde. Hai, ademais, un ratio maior de xente enferma na zona afectada que no resto da contorna, que está máis alexada do propio polígono. A verdade que pedimos que se faga un estudio en concreto de como afecta a saúde dos veciños. Ademais, a zona verde onde se faría esta ampliación afecta a fauna silvestre que está incluída na listaxe de especies silvestres en réximen de protección especial, que tamén están dentro do catálogo español de especies ameazadas, que son, por exemplo, a píntega, a curuxa, a raposa, o que se vería é que sería un impacto negativo real que afectaría a esta zona, que fragmentaría o hábitat, illando as poboacións e afectando directamente a capacidade da propia especie de poder sobrevivir. Polo tanto, pedimos unha avaliación. É unha zona verde de calidade que, digamos, protexa os veciños. Se estaba falando dun parque e tal, nós o que queremos é un bosque de calidade autóctono que defenda, pois, digamos, os veciños da contaminación do polígono.